O BNG levará ao Parlamento a formación de persoal cualificado para garantir o relevo xeracional dos estaleiros de Ribeira de Outes. A líder nacionalista mantivo un encontro esta mañá con responsables de diferentes estaleiros, comprometéndose a buscar unha solución á falta de profesionais. Ana Pontón visitou esta mañá a sede de Lago Abeijón, un dos estaleiros de Ribeira máis enlleiros de Outes, para manter un encontro con responsables do sector. Dende alí, asegurou que a súa formación levará ao Parlamento a formación de persoal para garantir o relevo neste oficio. É un servizo clave para unha dos eixos económicos máis importantes que ten toda a costa do noso país, que todo o que ten que ver coa pesca, co marisqueo, non, co apoio ao sector bateeiro, onde efectivamente poder contar con este tipo de servizos é moi importante. Nesta xuntanza, unha das cuestións que eu creo que ten unha solución onde debería de implicarse máis a administración é un problema que nos preocupa, que é a falta de relevo, a falta de man de obra que poda atender toda a demanda que ten o sector, porque estamos falando de que, segundo nos din, podería haber creación de máis postos de traballo se houbera personal suficiente formado. Nese sentido, creemos que sería importante que no ámbito da comarca puidera haber formación vinculada tanto coa carpintería metálica como coa carpintería de madeira. Pontón incidiu tamén na aposta pola innovación nos procesos produtivos para así manter os estaleiros como un oficio de futuro. Este sexa un sector onde se aposte por tamén unha maior innovación en todos os procesos productivos que permita que este siga sendo un sector de futuro, porque evidentemente sabemos que as pequenas e medianas empresas son fundamentais para manter un tecido económico no noso país. Creemos que hai que apoiar máis a todo este ámbito e desde logo van ser iniciativas que levaremos ao Parlamento galego, porque creemos que é importante o apoio e o recoñecemento da relevancia que ten todo o que ten que ver coa construción de barcos e a importancia que ten para o territorio e moi singularmente aquí en Outes, que é xa centenaria e que creo que é un símbolo tamén nesta comarca da actividade económica, da actividade industrial. No encontro participaron diferentes representantes nacionalistas da comarca. O voceiro outense Anxo Núñez remarcou a importancia do traballo naval no seu concello e en toda a comarca. Ahora mesmo o traballo naval en Outes é o sector industrial que existe e ademais é dunha importancia moi grande, servindo de oportunidade de emprego para máis de 80 persoas durante todo o ano. Nós entendíamos efectivamente que hai que apostar por un sector industrial importante, que é fundamental na nosa ría, pero que tamén coa visión de facilitar a continuidade da actividade económica no noso concello durante moitos anos por vir, e efectivamente é polo que mantivamos esta reunión, para escoitar as demandas do sector, para saber cales son as problemáticas diarias de primeira man e justamente traballar man a man para poder facilitar dende a administración todo o que sexa posible o seu traballo e axudar efectivamente a que se fomente o emprego no noso concello e na nosa ría. A comitiva nacionalista percorreu as instalacións de Lago Abeijón para coñecer de preto o funcionamento dun estaleiro de Ribeira. Logo diso visitaron as populares Cabañitas del Bosque de Outes, un modelo de turismo, segundo Pontón, dos máis sustentables e respectuosos da comunidade.